Un ano máis é para nós un orgullo xuntarnos aquí para amosarvos o traballo feito con moito cariño e dedicación nestes últimos meses. Tanto a Asociación Foliada de Salto como a Eriños do Río Grande seguimos a pé de cañón. Continuamos traballando e dedicándolle horas a unha paixón tan bonita como esta. Ademais, hoxe tamén temos con nós aos nosos queridos amigos do Grupo Breogán de Berense. Non nos imos enganar, detrás de todo isto hai moitas persoas implicadas e, sobre todo, moitas horas dedicadas. Ainda que contamos con novas incorporacións, os que antes eran menos, agora xa non son tanto, e moitos dos maiores agora non poden estar, xa que as súas vidas mudaron por mor do traballo, estudos, etc. Pero podemos estar contentos e tranquilos, porque en Vimianzo ainda queda moita guerra por dar. Non imos desvelar nada máis, porque o espectáculo está a piques de comezar, e vai ser moito mellor que o vexades cos vosos propios ollos. Sen máis, damos paso a 3 fermosas actuacións. Comezan os maiores de Foliada de Salto con Cita Lamprea, seguirán os maiores de Eriños con Homenaxe a Lanza e despois virán os medianos de Breogán de Ourense con JD. Un aplauso, por favor.
disfrutando tanto como a nós. Agora imos dar paso aos máis pequeniños. Comezarán as pequenas de Airiños con Muñeira de Vilanova, seguidas das medianas de Salto, con Airosiño. E finalmente os pequenos de Breogán que bailarán Muñeira e Chantal.
peza de Airiños e Salto chamada A Moura. De seguido, os pequenos de Salto bailarán a Muñeira de Pepe e volverán os nosos amigos de Berens co seu Aires da Illa.
Agora Pasarela e Salto volven a sentarse en Vanessa Barroca. Despois daremos paso a Muñeira de Xosa, do Grupo Breogán. E finalmente os de Salto bailarán Roy Xosa.
Agora imos facer unha pequena paradiña para facer o sorteo. Necesitaríamos unha man inocente que subise a sacar a papeleta premiada, por favor. Si non aparece aquí, pondremos en las redes sociales e deixamos uns días a ver se aparece. 859. Non está por aquí o 859. Bueno, pues se non está e non se dá un poquinho máis de tempo, poñeremos nas redes sociales. Desafortunadamente, o espectáculo vai chegando a súa fin. Para rematar, presentamos a Moiñeira de Chao e Purxeira, interpretada por Airiños, e pecharemos cunha peza do grupo Breogán chamada O Baile de Noró.
Esa bailadora que bonita es, bullando botas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita es. Bailar nenas, bailar, que o mozo baila violeta. Su mozo baila nun coral, donde estaba esta tela. Como bailas, como cantas, como bailas, como quiero que ligeiro. No me estás a bailar, las niñas no son pandeiro, las niñas no son pandeiro. Baila, la, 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 la. Esa bailadora que bonita es, bullando botas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita es. Bailan nenas, bailan, que vos a bailar negra, que vos a bailar negra, donde estaba esta tela. Mais cantares, cantares e mais cantares, cantares e de cantares, que non xa non marchera, nos tempos de chamar, nos tempos de chamar. Esa bailadora que bonita es, bullando botas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita es. Bailan nenas, bailan, que vos a bailar negra, que vos a bailar negra, donde estaba esta tela. Estaba con despedida, pues aquí no canta otra. Esa bailadora que bonita es, bullando botas na punta do pé, na punta do pé, na punta do pé. Esa bailadora que bonita es, bailan nenas, bailan, que vos a bailar negra, que vos a bailar negra, donde estaba esta tela. Moi boas. Que gran traballo do profe Iván Villar e todos os bailaríns e bailarinas. Chegou o momento de dar as grazas. Queremos agradecer aos protagonistas do espectáculo e aos pais pola implicación e as horas invertidas para conseguir facer cousas tan bonitas como esta. Gracias ás asociacións, a Asociación Eira Marcos de Salto e a Iriños do Río Grande de Pasarela, pola súa entrega e dedicación. Moitas gracias ao grupo de baile Breogán de Brens,
por virnos deleitar cos seus bailes. Un gran equipo ao que ademais temos un cariño especial, xa non só como bailarins, senón tamén como persoas. Gracias tamén ao persoal da Casa da Cultura e as costureiras e a todos os que, dunha maneira ou outra, colaboraron para que todo isto se levara a cabo. Gracias en especial a Víctor Hugo por estar aquí inmortalizando estes bailes coa súa cámara. Víctor, por favor, sube ao escenario que temos unha agasallo para ti. Seguindo cos agradecementos, sen dúbida, a quen máis temos que agradecerles é a Iván Villar, o noso profe. Que faríamos sen ti, Iván? Para que poderamos estar aquí. Para que hoxe poderamos estar aquí foi necesaria a túa enerxía, a túa paciencia, a túa imaginación e sobre todo o teu amor incondicional pola danza para crear algo tan bonito. Por ser ti mesmo, coa túa esencia, por pensar e conseguir o decorado, por saber levar tamén aos bailarins, aos pequeniños e aos que xa non o somos tanto. Porque como profesor eres maravilloso, pero como persoa és moito mellor. Grazas por contagiarnos o teu amor pola nosa cultura. Outra peza fundamental de todo isto sodes vós, os que hoxe vos acercastedes ata aquí e dedicáchedes un anaquiño do vosso tempo para estar aquí connosco. Gracias por vir gozar dunha das nosas tradicións máis antigas, a música e o baile. Gracias especialmente ao Concello de Vimianzo, por estar sempre disposto a axudar e a colaborar con nós para poder manifestar a danza galega. E con todo isto, imos dar paso á alcaldesa Mónica. Moi boas tardes a todos e a todas. Aquí, recén terminada esta sexta foliada do Río Grande, podo manifestar o seu orgullo, os orgullosos e orgullosos que nos sentimos, non? Gracias a todos que fan posible, a estas duas asociacións magníficas que organizan que este a sexta gracias ao traballo tanto de foliada de Salto como de Eiriños do Río Grande. Eu creo que eles son os protagonistas e os que merecen ese forte aplauso. Falamos do agradecemento ao Concello. Bueno, o agradecemento é a todos e a todas que facedes posible esta foliada, non? Algo tan importante que gracias a todos estes nenos, nenas, rapazas e rapazas que participaron aquí, pues podemos facer algo tan especial como é pues, manter a nosa tradición, non? A nosa música e a nosa danza. Eu creo que iso é do que nos temos que sentir moi, moi orgullosos. Quero dar as gracias a estas duas magníficas presentadoras por facelo tamén, por facelo tan participación de un evento tan importante. Moitas gracias en este caso ao grupo que participaba que a Can de Brens. Moitas gracias por ser partícipe tamén desta sexta foliada, por vir acompañarnos e mostrar tamén o seu espectáculo, non? O seu baile aquí en Vimianzo. E dunha maneira xa máis especial
especial quería centrarme pois en tres partes fundamentales que nos trae a celebrar esta foliada. A primeira, pois son a directiva, non? Destas dúas asociacións que gracias a súa implicación, ao seu traballo, ao seu bo facer, xunto con esas familias que eu creo que son unha parte fundamental para, como ben decían, non? As vos presentadoras hai un momento, por esa constancia, por ese acompañamento diario, non? E animar a esos pequenos, además vendo pois, o gusto que vedes os rapaces estes máis pequeninos que se están incorporando, eu creo que esa a parte fundamental dese gran traballo que fai tanto a directiva como esas familias que conseguides con esa constancia pois, durante todo o ano poder levar a todos esos ensaios e poder, pois, poder disfrutar desta tarde magnífica aquí todos os veciños e veciñas e todos os que nos acompañastes aí. E despois hai outras dúas partes fundamentales. Unha, como ben dicían elas tamén, pois é Iván Villar. Iván, a verdad que non podemos estar máis orgullosos de ti, este profe, donde él, pois, con a súa implicación, a súa ilusión, as súas ganas, co seu traballo, co seu esforzo, non? Este profesional tan maravilloso que temos, que tanto queremos en Miñanza, que unha vez máis pido un forte aplauso para ele e agradecimento a porque a verdad que é o que acabamos de que a gran maioría que estamos aquí conocemos a Iván e conocemos a súa trayectoria e, dende logo, pois ele é o gran ilusionante destas celebracións, non? E para rematar, pois quero dar as gracias a todos e a todas esos nenos, nenas, rapaces, esos mozos, mozas, son tan pequeninos, non, pois, que estiveron aquí hoxe, pois, con podernos pasar ese rato tan maravilloso, porque eles son esa enerxía, esa forza, que gracias a eles, pois podemos disfrutar e, sobre todo, manter viva a nosa historia, as nosas tradicións, como é a música e a danza. Así que un forte aplauso a todos que o facedes posible e vemos aquí a sexta foliada. Gracias. Cousas do directo, que me di que vamos a entregar os premios moi merecidos, sin duda, así que vamos pasar a entregar primeiro vamos a empezar por foliada de Salto. Pero pido colaboración, aquí eu soliña non, aquí. E agora vamos dar ese magnífico obsequio, tan maravilloso. Vamos a ayudar a Iris do Río Grande. Vamos a dar ese kit para poner ese estandarte tan bonito. E agora, por favor, que pasen os de Breogán de Brens. Bueno, agora vamos a dar tamén o obsequio máis que merecido. Iván Villar, por favor. Outro máis, Iván, sí, outro máis. Estamos bien, ¿verdad? Un aplauso para Iván.
Yo pensé que non estaba preparado, non? Porque a pregunta tamén, bueno, pues nada, non podo, como dixen antes, simplemente decir orgullosa, os orgullosos e orgullosas que nos sentimos desde o Concello de Vimianzo en poder disfrutar dunha foliada como esta, e nada, con moito cariño, lógicamente, en representación de todos vós, recollo esta agasallo, pois, a verdad que con moito sentimento, con un sentimento de corazón, do orgullosa que estou de recibir isto, de poder disfrutar de foliadas como estas. Moitas gracias. Por favor, se estades no público, sí que rogaría que nos acompañades para sacar un fotiño de recordo, deste gran recordo, desta sexta foliada. E reitero, moitísimas gracias a todas e a todos por acompañarnos. Gracias. Por favor, tamén me pido as da asociación que suban, por favor. Ambas, Airiños do Río Grande e foliada de Salto. Que non falte nada, non? Pasamos lista. Rosa, faltas-nos. Rosa de